Os pontevedreses irán notando de xeito progresivo as melloras no servizo de xestión de residuos e limpeza viaria. O novo contrato entrará en vigor este domingo e a empresa adxudicataria Precero ten un prazo de 6 meses para ir incorporando os cambios. Vai a levar un certo tempo, que esperemos que sea o antes posible, pero que non vamos, creemos que se vaya con calma e boa letra e que se empecen a ver, pois, medidas que queren decir que vai a cambiar o sistema para mellor, non? Os cambios que contempla o contrato son moitos, entre eles terá que renovar 4.000 contedores e 61 vehículos que pasarán a ser eléctricos ou a gas, ampliar o cadro de persoal con case 100 traballadores máis e construir a planta de compostaxe na Canicouva. Más personal en la calle, máquinas nuevas, contenedores nuevos, mejoras en las frecuencias del servicio, un punto limpio más cercano para que la gente no tenga que desplazarse hasta Campiño, un punto limpio en el Campiño que también es nuevo y que va a estar mejor. Yo creo que en general es otro servicio, como es lo que decía, es una transformación absoluta del servicio. Tamén terá que implantar a recollida selectiva de residuos en todo o municipio, poñendo en marcha campañas informativas e que a empresa cobrará en función do cumprimento dos parámetros establecidos, unha fórmula pioneira neste tipo de contratos. Muy bien tirado por parte del ayuntamiento porque favorece, o sea, la rentabilidad del contrato mejora en la medida que somos capaces de generar más recogida selectiva, de acercarnos más a los objetivos europeos. Es la primera vez que nos encontramos con este caso y la verdad es que, bueno, pues los propios retos que nos hemos puesto internos, ¿no?, de mejorando la recogida selectiva van contra nuestra propia rentabilidad, con lo cual pues somos los primeros interesados en que los porcentajes de recogida selectiva mejoren día a día. O contrato é o máis importante do Concello. Terá unha duración de 20 anos e suporá un custo de 238 millóns de euros. Que Pontevedra, que é referente en moitos aspectos da vida política municipal, sexa urbanismo, sexa medio ambiente, etc., que tamén o sexa na recollida, tratamento e aproveitamento dos residuos, non? Dende a empresa explicaron tamén que o 2% do orzamento do primeiro ano estará destinado a divulgar sobre a necesidade de separación e a concienciación. Ademais, habilitarase unha aplicación na que a veciñanza poderá rexistrar incidencias en tempo real.